Vadesme a permitir, compañeiros e compañeiras das Xuventudes Socialistas, que comece agradecendo a invitación e que comence esta intervención saudando a Loli. Porque a vida política é isto, chegar a un sitio e irse. E a verdade o día que unha se vai, eu fume fai pouco do Concello, e tamén un día me fun da Secretaría Xeral de Xuventudes, e tamén cometín o mesmo erro que cometeu agora Iván. Dixen, esta é a última vez que falo nun congreso de Xuventudes Socialistas, así que non será certo, dentro de 10 anos ou de 5 falarás como membro da Executiva Galega, seguro, ou como membro do que sexa, noutro congreso das Xuventudes Socialistas. Porque a vida é así, a política, pero eu penso que cando empeza unha etapa nova, o primeiro que hai que facer é agradecer a todas e a todos os que fuchedes e os que permitichedes chegar a este momento. Porque sin vos, este punto, que non é máis que un punto, un momento suspendido na nosa longa historia de máis de 100 anos, no caso das Xuventudes Socialistas, ou de máis de 130, xa máis de 130 anos. Este punto non sería nada sin o que significachedes vos, sin o que significaches ti, Laje, Silvia, o que significou Froján, David, etcétera, etcétera, e todos os que construíron a historia das Xuventudes Socialistas de Galicia. Así que, Loli, gracias por ter asumido esa responsabilidade, por facer chegar aquí a organización e polos acertos e polos erros, porque a vida política son acertos e son erros, e os erros son dos que se asumen a responsabilidade de poder cometer erros, así que non son doutros. Eu non veño hoxe aquí a falar de futuro, xa vos digo. O mellor é porque, como eu fun militante das Xuventudes Socialistas, sempre me falaban de futuro e eu quería que me falaran de presente. E non poido falar de futuro porque neste Congreso de Xuventudes Socialistas hai un alcalde, 2 portavoces municipais, ou sea, futuros alcaldes, concelleiros, noraboa, Julio, concelleiras e moita xente con responsabilidades, mesmo na Executiva Galega do partido, como Antonio, en definitiva, sodes o presente do progreso en Galicia. Hoxe, domingo, a xente que quere buscar o progreso, os traballadores e as traballadoras, os mozos e as mozas, os homes e as mulleres que queren buscar o progreso e a igualdade en Galicia, só teñen un lugar para onde mirar, que é Fene. Porque só en Fene se falará de progreso. Hoxe na Coruña falarán de abaratar servicios públicos, falarán de que a austeridade é que a sanidade pública sexa a mesma que a privada. Hoxe en Santiago falarán de que son máis importantes as bandeiras e os himnos que as persoas, pero das persoas, dos dereitos, de que o público é o público e dos traballadores e das traballadoras só se falará en Fene, porque os socialistas só estades en Fene. Hoxe, e vos sodes ese progreso. Vos sodes o que hoxe teñen os traballadores e as traballadoras, as persoas que necesitan que alguén siga construindo un proxecto que comenzou fai 130 anos. Vos formades parte desa familia socialista que tivo fai 15 días un congreso e que terá outro dentro de 15 días, o congreso da UGT. Vos formades parte da única esperanza que teñen os que non teñen nada e os que, cando a sanidade pública se iguala á privada, quedan sin sanidade. E os que, cando o despido é máis barato que a contratación, quedan sen traballo. Por iso, eu veño hoxe aquí a decirvos 2 cousas. A primeira, manifestar o meu orgullo de estar na organización xuvenil da familia socialista. E a segunda, decirvos que levantedes a cabeza sempre. Que levantedes a cabeza cando saiades hoxe de aquí, pero mañá estedes donde estedes, no traballo, en clase, estudando, na rúa donde estedes, e que ninguén vos diga que ten un proxecto máis progresista nin máis moderno que o voso, porque o voso, o noso, estuvo sempre donde tiña que estar, ao lado da xente. Estuvemos ao lado da xente no traballo,
Estuvemos ao lado da xente defendendo os dereitos, estuvemos ao lado das mulleres, defendendo que as mulleres somos iguales que os homes, para a cousa pública e para a cousa privada, para o traballo, para a participación política e para moitas outras cousas. Estivéchedes e estaredes ao lado de Galicia sempre. Cando algúns vos digan que Galicia son edes, dicídese que no 36 estiveron os socialistas ao lado do Estatuto, que no 81 estiveron os socialistas ao lado do Estatuto, e que cando se reforme o Estatuto, Galicia terá ao seu lado os socialistas, porque ninguén é máis galego, ninguén defende nada máis, nin mellor os galegos e as galegas que nós. Nós estivemos sempre coa nosa xente. Nós estamos sempre coa xente, por riba do momento e por riba dos intereses do partido. Así que, cando saiades de aquí, e cando saia esta nova executiva, saberá que a partir de mañá, non sei se ás 8 da mañá, me parece un pouco cedo, despois dun congreso e tal, pero bueno, Fernando, é así. Cando saiades mañá, recordade que non tedes un traballo que facer no futuro. Nin os que estades aquí, nin os que estades aí, que seguro que moitos quererían estar aquí, como os pasa sempre nos congresos. Que isto é só un momento máis desa longa historia, desa fermosa historia que un día 40 tipos e un ferrolán empezaron a construir fai 130 anos. Isto non é máis que un punto nesa historia, e tedes moito traballo hoxe. Que o secretario de Medio Rural ten moito traballo, porque a xente do leite está aí e necesitan os rapaces e as rapazas que traballan nas explotacións gandeiras, que tamén esta organización xuvenil teña algo que decir e que aportar para que se lle dé solucións. Pero que o secretario de Política Municipal terá moito traballo cando nos poñamos a iniciar estes últimos 2 anos que quedan de legislatura municipal, pero que vos esperamos a todos, porque no outono hai unha conferencia política que non pode ser tal conferencia política se a política de xuventude non a definen as xuventudes socialistas, que sodes os que tedes que definir as liñas da política non só de mocedade, diría máis, sino traer os ollos da mocedade ao conxunto das políticas sectoriais e transversais que fai o Partido Socialista. Mirade, eu outro día lía espantada unha entrevista dun membro do goberno galego que cada vez que falan din que a cousa é terrible, terrorífica, isto va fatal e vai a ir peor e nós non podemos facer nada, pero bueno, falaba da mocidade e decía dos xóvenes, é que claro, a xuventude hoxe non atopa referentes. Pode ser que a xuventude do PP non atope referentes, pero a nós me parece que andamos sobrados de referentes. Esta semana, nós, os socialistas, tivemos 2 referentes, os que eu vos pido que miredes sempre, que levedes sempre, mesmo cando non atopedes outra cousa na que creer. Cando non entendades unha decisión de Pachi Vázquez, ou de Mar Barcón, ou de Antón Louro, cando non entendades a Zapatero, ou cando pensedes que o que dixo Leiceaga non foi afortunado ou o que fixo Laje non foi afortunado. Cando non teñades nada, recordade que un socialista chegou al Endacari e dixo que ele iba a prometer o seu cargo sin humillarse nin ante Dios, que solo co voto, que solo co voto e que viña para gobernar para todos e que era capaz de renunciar a moitas cousas que lle eran propias, de renunciar a moitas cousas para que o seu pobo puidera ter liberdade, para que o seu pobo, no seu pobo, falar de política non fora unha cuestión de inseguridade. Cando non teñades nada en que botar os ollos, pensade en Pachi López, ali debaixo daquel árbol, orgulloso. Pensade no que significou a loita de seu pai polos traballadores. Pensade a cantos funerales foi, pero que alto e que orgulloso estaba ali de ser socialista. E aquela xente que lle berraba e que por fin podían berrar en voz alta que eles eran socialistas.
E cando se vos agote, porque o tema non vai de liberdade, que vai do traballo, recordade a Alejandro Cercas. Mirade, e a Rosa, e a Antolín, e a toda esa xente que un día se levantou no Parlamento Europeo e nos fixo encher de orgullos a todos. E se levantou e dixo que ni hablar de 65 horas semanales. E se puxo de pé, pequeniño como é, pero non lle valía, non lle facía falla ser moi alto, porque a palabra, como di ese vídeo maravilloso e emocionante que temos, venceu. Venceu porque venceu o mismo proxecto de 130 anos. Venceu porque venceu o socialismo. E venceu coa palabra e coa forza da razón que temos os traballadores, que temos os homes e as mulleres, que pensamos que se non hai espacio para os que non teñen nada, non debe haber espacio para nada. E que ese é o espacio que temos que construir entre todos. Eu, que lle teño que ceder a palabra a nova secretaria xeral e que non me queiro estender máis, non quería rematar sen pedirvos dúas cousas. A primeira, que faigades campaña nas eleccións europeas, diante das eleccións europeas. Europa non é Bolonia, pero non é nada, non é a Europa dos mercaderes, non é tampouco un continente. Europa ten que ser algo máis, e ese algo máis é o que estamos construindo. E facede campaña para que haxa moitos Alejandros Cercas. E facede campaña para que, polo menos, cando as cousas se poñen mal, haxa un partido socialista ali loitando para que as cousas vayan mellor para todos e todas. Facede campaña porque, senón, a palabra de Alejandro Cercas quedará enmudecida pola maioría popular. Facede campaña, porque os outros van a facela. E mira, destas non son primarias, que Rajoy xa tuvo 2 primarias e perdeu as 2, pero si quere unhas terceiras primarias, vamos a darlle unhas terceiras primarias, e que volva a perder. Pero para eso necesitamos que vos, que sodes presente e futuro, lle digades á xente que ten que creer que a Europa das persoas é posible solo porque existe a voz dos socialistas. E, por último, vou vos a pedir que transformedes o que dixo Barack Obama. Xa sabedes, está moi de moda, tamén teña que citar a Barack Obama. El decía, yes, we can. Bueno, eu digo vos que yes, we must, debemos. Nos non é que poidamos, debemos. Debemos traballar, pero para traballar sobre todo, debemos creer e debemos soñar. E unha parte dos soños do proxecto de progreso deste país están depositados nesta sala, e nas vosas agrupacións. E outra parte na UGT e outra parte no partido. O presente é voso, pero para construir o futuro que ten que ser de todos, fai falla que neste presente vos tamén vos sumedes con entusiasmo a ese proxecto de Alejandro Cercas, a ese proxecto de Pachi Vázquez e de Pachi López, a ese proxecto de Barack Obama tamén, na súa maneira de entendelo, e a ese proxecto que un día outro vasco preferiu construir deixando de ser nacionalista para ser socialista, como era Tomás Meave, fundador das Xuventudes Socialistas. Gracias, María.